Sinalización vial, especialmente a que afecta o tráfico rodado de mercancías nos accesos e saídas de Frigolouro. Que no Porriño, concretamente na saída da A55 hacia o centro do Porriño, en sentido a Vigo, atopámonos con que non existe sinalización vertical neste ramal, prohibindo o acceso ao tráfico de mercancías pesadas hacia o casco urbano pola rúa Progreso e, a súa vez, de obrigación de sentido en dirección á rotonda Costilleta de Mos. Esta falta de sinalización no vial provocou que varios camións se dirixeran a realizar descargas en Frigolouro e non optasen por desviarse hacia a industria cárnica polo lado correcto e se visen atrapados no paso a nivel ante a imposibilidade de realizar o xiro na rúa Bosaires, obrigando aos transportistas a realizar numerosas manobras para dirixirse ao seu destino, ante a imposibilidade de por realizar un cambio de sentido. Por outro lado, accedendo a Frigolouro, dende a FO 331, dende a Rotonda do Cristo do Belén, sí que nos atopamos sinais de aproximación na Rúa de Bosaires, indicando a prohibición de continuación desde a intersección con Travesía do Matadeiro, pola que se accede á empresa. Pero neste traxecto de saída, tras a descarga dos camións, ao final da Travesía de Matadeiro, non existe sinalización de prohibición de xiro á dereita en Bosaires para o tráfico pesado e no seu defecto existe unha sinal que indica a prohibición de acceso a vehículos destinados ao transporte de mercancías, entendéndose como tales camións e furgóns independentemente da súa masa, excepto a parking. Esta é outra cuestión que será dudas, xa que nos alrededores atopamos 3 estacionamentos e non se indica que non podan ser utilizados ou empregados. Moitos son os exemplos de sinalizacións verticais en mal estado nas nosas rúas que dan unha imaxe de falla de cuidado e mantemento xeral da cidade, tal como deixamos constancia en plenos anteriores, polo que entendemos que se fai necesario un repaso xeralizado que mellore a información que se ofrece en seguridade vial, así como o aspecto de cuidado xeral das mesmas. Por anteriormente exposto, o Grupo Socialista do Concello do Porriño parecenos urxente actuar dada a falla de seguridade en materia de tráfico como a mala imaxe que estas sinais dan do noso municipio, trasladando ao pleno nosa preocupación e planteando a adopción para a súa aprobación polo pleno municipal dos seguintes acordos. Instar ao alcalde do Porriño ao concelleiro responsable de seguridade e tráfico para que se realice unha revisión exhaustiva e se actualice a sinalización dos viais municipais en mal estado con información errónea ou directamente inexistentes, e instar ao Ministerio de Fomento para mellorar e actualizar as señais da súa competencia no que se refire aos accesos ao Porriño dende a 55. Teño que puntualizar que dende que se presentou esta moción, dende que se registrou, sí que está ben, alégame que sean tan efectivos que en canto registramos colocasen unha sinal que faltaba xusto debaixo do sentido obligatorio. Ainda así, parecenos que unha sinal bastante pequena e que aí habría que poner unha máis grande para os camións que saen despois da descarga e despois habría que modificar esa sinal de prohibido o acceso a camións exceptuando a parkings. Habría que puntualizar a que parking sí que se pode, que sería neste caso o do Froiz. Moitas grazas.